Taboada arranxará diferentes accesos a explotacións gandeiras así como a pistas e vías a través do PEI en 2011. O Programa Estratéxico de Infraestructuras de Medio Rural, cofinanciado polo Estado e a Xunta, outorga a Taboada para os fins anteriormente sinalados 103.000 euros. Vamos a gastar en varias obras, en pequenas obras en accesos a establos e na pista de Esperante, ¿no? Que vai desde a local 1809, desde o lugar de Vilar ali hasta Figueira aproximadamente, son 2,5 km, que se vai cambiar todo o que é a rodadura, unha capa de rodadura, porque tamén se encontra en un estado bastante malo, non? Entón, pues, aproveitando estas obras do PEN, pues, vamos a arreglar esa pista que é importante, sobre todo para o núcleo de Esperante, e despois vamos a un acceso na parroquia das Seixas, no lugar das Seixas, que son aproximadamente 300 metros, que tamén é un establo onde hai unha explotación ganadeira bastante importante, que é por un importe de 13.000 euros. Tamén outro camiño en Costiña, en Bouzoa, son uns 120 metros, que é un acceso a un establo, tamén aproximadamente sobre 15.000 euros. No camiño en Outeiro, en Taboada dos Freires, tamén outros 100 metros aproximadamente. Despois outro trozo máis pequeno que tamén pon a SAT, que hai aí en Gulfar, que tamén é unha explotación grande, que tamén supón un importe de 11.000 e pico euros, non? Unhas obras de mellora que foron adxudicadas a Traxa e que o Concello espera que como moi tarde dean comezo dentro dun mes.